En Redondela deron hoxe un chanzo no tempo para situarse en 1702. Foi o momento no que loitaron as coalicións anglo-holandesas e hispano-francesas. Hoxe recrean ese momento na enseada de San Simón. Imos ver se xa temos vencedores. Paula Cantelar. Pois sí, David, claro que temos vencedores porque a historia, como sabes, xa está escrita. O que pretenden neste 12º acto conmemorativo da Batalla de Rande é, evidentemente, que non se esqueza. Hoxe aquí non tiveron o tempo da súa parte, por iso, hoxe todas as actividades previstas tiveron que desenvolverse baixo esta carpa na que nos atopamos. Tanto o mercado tradicional como os obradoiros pros máis cativos, onde podían facer moedas, tamén selos, así como o desfile, o recibimento das tropas e tamén as actuacións nas que nos trasladaban e recreaban o acontecido nesa batalla de Rande en 1702 no marco da Guerra de Sucesión Española. Como decimos, remata aquí xa hoxe esta festa, xa vemos que están os comensais a mesa posta, e unha festa, por certo, moi curiosa porque é unha das poucas de España que ten o selo de calidade turística. A miña misión é supervisar a descarga do tesouro e que cheguen en condicións á corte. E tamén son o encargado da defensa en terra ante o posible ataque inimigo. Pois eu son a duquesa Isabel, que veño de parte da raíña para supervisar o asunto da descarga, para meter un pouco de presión en todo. É un personaxe que o que intenta é explicar un pouco ao público os feitos históricos que estaban ocorrendo nese momento no país. Recollemos todo o que xurde en cuanto a esta historia e tratamos de levar adiante e facer teatro, pero próximos á realidade que ocorreu fai 323 anos xa. E non é outra cousa que eliminar o inimigo máis grande que ten a cultura, non? O inimigo máis grande que ten a cultura non deixa de ser o olvido. E a nosa labor é eliminar ese olvido e transmitir a cultura de xeración en xeración e tentar acadalo, claro.